ten un título moi suxerente, que titúlase Microondas quentando desde dentro, que podíamos tamén cambiar, por algo somos de aquí, augardente, quentando desde dentro. Tamén podía encaixar, non? Deixo-vos con Julio Seijas Vázquez, catedrático de Química Orgánica. Nós somos o grupo de metodologías sintéticas. SWT significa algo así como Synthetic Ware Technologies, que máis ou menos ven sendo como metodologías sintéticas extrañas. Temos ou Seijas Vázquez, Vázquez Tato, que somos os dous componentes do grupo de investigación. Temos varias liñas de investigación. Eu vou falar hoxe simplemente das microondas, inda que facemos todo tipo de síntesis orgánicas, elucidación de produtos naturais, vamos, toda unha serie de cousas. De feito, somos o único grupo de investigación de química orgánica que hai no Campus Terra. Nós estamos radicados na Facultade de Ciencias de Lugo e antes de comenzar, que por se alguén non sabe o que fan os químicos, encontrei en internet esta definición que ven sendo que o químico é alguén que resolve un problema que ti non sabías que tiñas dun modo que non entendes. Entonces, basicamente, isto que facemos é xa tentándonos nas conversións das reaccións químicas, moitas delas sabemos que hai que quentar para que teñan lugar. Estos se chaman procesos endotérmicos, do que hai que meterlles calor. O calor, dende ao principio dos tempos, veuse metendo ben con simplemente lume, pasouse aos mecheros de gas, e actualmente úsanse as cuestións eléctricas, hornillos, etc. Sin embargo, aquí o noso amigo Panoramis xa sabía que estaba a esperar a que inventaran o microondas para resolver todo este tipo de problemas e que fora moito máis fácil traballar nos laboratorios. As microondas, como quentamento, é dicir, os fornos microondas débense a Percy levaron Spencer, un home que traballou durante a Segunda Guerra Mundial no desenrolo de radares para detectar avións e todo isto, que usaban tecnoloxía de microondas. A tradición di que despois da guerra, mentras estaba paseando polo centro de probas, notou que un trozo de chocolate que levaba no peto derretiuse e entonces dixo, ui, aquí fai calor. Os primeiros microondas que se fixeron son estos de aquí, que está comparado co tamaño actual de que teñen os microondas que temos nas casas, porque houbo que esperar ata 1967 co desenrolo de transistores, microelectrónica, etc., para que poderan reducir o tamaño. En canto á radiación de microondas, todos coñecemos as ondas electromagnéticas, a luz é unha delas, temos nomes tan coñecidos como son as ondas de radio, os rayos X, os rayos gamma, os rayos de luz visible, o infravermello, e as microondas. As microondas son un grupo, unha parte da radiación electromagnética cuya longitude de onda anda entre 1 centímetro e 1 metro, máis ou menos. As ondas de radio son máis grandes, aquí tedes unha comparativa de cousas con tamaños e longitudes de onda, e se caracterizan as ondas electromagnéticas por teren un campo eléctrico e outro magnético asociado. As ondas mecánicas son simplemente con unha onda. Bueno, dentro do que dixen de 1 centímetro ou 1 metro, por legislación, dado que as microondas non só sirven para os microondas, sino que están nos móviles, nas comunicaciones, etc., para que non haxa unha interferencia, para os hornos están limitadas a estas bandas que temos aquí, e os microondas que temos todos na casa funcionan nunha frecuencia de 2,5 GHz, que ven sendo unha longitude de onda de uns 12 centímetros máis ou menos. Unha cousa importante, sobre todo para aqueles que teñen fobia ás microondas, e non miramos para ninguén que hai aquí, vamos a ver, se eu vou sufrir un dano nas miñas moléculas do meu corpo, teño que romper os enlaces.
Que pasa? As microondas non rompen os enlaces. A ligación, vamos a ver, as moléculas orgánicas, as moléculas que temos nos no corpo, teñen ligazos carbono-carbono, carbono-oxígeno, e teñen unhas enerxías que necesitamos comunicarlles para os romper. Se vedes aquí, todas son en kilojulios mol, e estes valores son moito máis altos que a enerxía de radiación microondas. É dicir, as microondas non rompen as moléculas orgánicas. Por falar por teléfono non só é que non ten potencia, sino non reacciona cas neuronas. Un xa estén estropeadas antes de... Non se lle pode botar a culpa. Ben, as nosas moléculas, sin embargo, quéntanse. Por que? Bueno, pois porque estamos nun campo eléctrico que varía. Entón, tratan as moléculas, sobre todo as de auga, os microondas, sobre todo os domésticos, o que fan é quentar a auga dos alimentos, porque son moléculas que nós chamamos moléculas polares, non sei se estades familiarizados, polares, polos, imanes, cargas positivas, cargas negativas. Bueno, o asunto é que se lles poñes un campo eléctrico que varía, tentan de orientarse e se poñen a bailar como isto. Visto a molécula de auga como os átomos, bueno, pues cambiamos a dirección do campo eléctrico e intenta orientarse. Bueno, que pasa? Pois que as moléculas, ao intentar orientarse, andan bailando, rozan unhas con outras e se quentan. Tanto as moléculas e, sobre todo, bueno, isto é outro mecanismo, se temos iones, sal, cloruro de sodio, a auga quéntase máis rápido porque os cloros e os sodios andan por aí tamén bailando. Unha cousa que, por eso o título da charla Quencemento desde dentro, é que as microondas penetran na materia. Isto é unha cousa moi importante se temos que comparalas ca radiación infravermella. De feito, o quencemento nunha placa calefactora normal de laboratorio, na cociña, na vitrocerámica, quentamos a superficie, pasa a pota, da pota pasa ao líquido, o líquido a medida que se sube, baixa, conducción. Nós en microondas o que facemos é facer reaccionar as moléculas que hai dentro do envase. Teóricamente, se as paredes son transparentes ás microondas, non perdemos enerxía quentando a pota, basicamente. Nos chamámoslle matraces, que conste. Cada material ten unha propiedade característica que nos chamámoslle factor de perda, que ven, digamos, determinada por, non vamos a entrar en isto, unha cuestión de propiedades dieléctricas. O interesante é que, dependendo da natureza de cada un, temos unhos valores. A máis alto o valor de factor de perda, máis interacciona cas microondas e máis calor temos no medio. Tamén cambia ca temperatura, pero isto imos pasarlo por aquí. Ben, como facemos reaccións con microondas? Pois, cando nós empezamos no grupo no ano 93, estaba de moda coller un forno de microondas de cociña e meter as cousas dentro. E reaccións tiñan lugar e incluso podíase publicar. Hoxe en día isto xa non vai, é dicir, hoxe se intentas publicar un artigo feito con microondas de cocina, pois miranche raro. O problema do microondas, do forno microondas doméstico é que non ten reproducibilidade, no refluxo non se poden facer refluxo, o refluxo é ferver unha cousa e os vapores condensan e volven para baixo, eso non se poden facer montajes sofisticados, non se pode controlar moito a temperatura e isto é importante. É unha experiencia religiosa ter un forno microondas e ter que buscar a porta a outro extremo do laboratorio. Ten as súas cousas. Entonces non veñen preparados para explosións. Pero bueno, que pasa dentro deste forno microondas da cociña? Bueno, pois que emitimos radiación, rebota nas paredes e máis ou menos se reparte quentando. Se basease no producir caos na cavidade. Isto, bueno, ainda que non parezca, os fornos de cociña incluso veñen dimensionados, ou deberían vir dimensionados para que reboten as microondas e se repartan ben por dentro. Incluso se empregan dispositivos para impedir que os patrón de ondas señan estáticos, é dicir, que non teñamos partes que irradian e partes que non hai reacción. De feito, o plato este que xira é para que, se houbera partes oscuras irradiadas, todas recibiran.
Nós, no laboratorio, hoxe en día, utilizamos tamén, para algunhas cousas, utilízanse as cavidades de multimodo, que é o tipo de irradiación, tamén veñense usando, pero fundamentalmente utilizamos cavidades monomodo. Estos producen unha forma de onda estática onde temos máximos que son os que irradian a mostra. É dicir, non temos sitios oscuros. Entonces, tamén temos un diseño especial, é dicir, por eso os pagamos como os pagamos, que non é ir a Carrefour e comprar un horno por 50 euros, sino que pagamos máis de 50 euros, de 5.000 tamén. Estos son unhas fotos térmicas de un horno, de un forno multimodo. Entonces, vedes as zonas quentes. Isto é como se establece o patrón de caos. É dicir, estos necesitaríamos o plato porque senón teríamos todas frías. Unha cousa, cando os venden estos hornos que teñen 1000 vatios, 900 vatios, 800, eso é mentira. Eso non é certo. A maioría dos hornos multimodo traballan encendendo e apagando. Son máis porcentaxes da potencia global que nós, no laboratorio, si temos equipos que regulan a potencia de irradiación, pero se escoitades o da cociña, oiredes como se encende e se apaga, clon, clon, chú, pois eso é que non vos timan, pero sí aforran. Os outros son máis caros. Estos son os tipos de fornos que están comerciales para actividades de investigación, e se vedes algúns ainda se van parecendo aos de cociña. A irradiación microonda ten aplicacións en múltiples campos da química, preparacións de mostras, en bioquímica, en tecnoloxía de polímeros, é dicir, a primeira publicación de aplicar o quencemento por microondas foi unha patente no ano 79 que facían un polímero quentando, e tratamentos de refugallos porque fundamentalmente as microondas teñen a ventaxe a nivel de industria que non necesitamos quentar os reactores por fora, quentámolos por dentro. Por que aceleramos as reaccións con microondas? Fundamentalmente porque alcanzamos temperaturas máis elevadas que as convencionais e, ademais, os químicos saben que a velocidade de reacción depende da temperatura, co cual temos aí un factor de aceleración. E isto, unha regra práctica que cada vez que subimos 10 grados a temperatura duplicamos a velocidade de reacción. Isto podes explicar porque as moléculas teñen máis enerxía, entonces hai máis probabilidade de que se alcance o estado de transición ou de conversión. Por outra parte, o quencer máis rápido, o perfil de calor non é o mesmo que quentando por infravermello, co cual poden ter lugar transformacións diferentes. Moitos dos efectos que se observan son estritamente debidos a efectos térmicos. Para que non digan que non son honrado, non está completamente establecido a existencia dun efecto microondas específico. Nós decimos que sí, pero a xente, en general, dicen que non. Pero, bueno, esa é outra historia. Entonces, o efecto específico, por unha parte, aumenta a eficacia da colisión, é dicir, para que reaccionen dúas moléculas teñen que chocar. Entonces, se eu teño un campo eléctrico que orienta as moléculas, a probabilidade de que reaccionen dun xeito determinado para dar lugar a unha reacción é máis probable. Cando quento con microondas pode dar lugar a formación, iso sí, de puntos quentes. Isto é unha cousa que se produce a veces nos fornos de cociña tamén. Se lles quitas o plato xiratorio, os máximos funden, ao fundir son máis susceptibles ás microondas, acaban alcanzando unha temperatura superior. E, por outra parte, isto xa é un pouco máis químico, temos a enerxía de activación. A enerxía de activación, sobre todo, se dá moléculas polares,
Nós, en química, basicamente unha reacción a explicamos así, é dicir, temos aquí os produtos de partida e queremos chegar aos produtos finais. Estos tenense que atopar, interaccionar, chegar a un estado que lle chamamos de transición e a partir de aí evolucionan a dar os reactivos, os produtos finais. Ben, pois, as microondas o que fan é interaccionar, baixar as enerxías que requerimos e entonces, se isto interacciona e baixa máis que isto, a reacción vai mellor. Básicamente, se trata de algo deso. E falamos de efecto microondas específico. Se as moléculas non son polares, entón o que pasa é que isto é igual a isto, e entonces o único que podemos falar é de un efecto térmico, pois pola velocidade de quencemento ou que seña. Como poñía na primeira diapositiva, unha das líneas de investigación que facemos nós é MAOS. MAOS significa Microwave Assisted Organic Synthesis. Síntese orgánica asistida por microondas, pero en inglés porque sale MAOS. Bueno, empezo rápido. Ten moitas historias. Isto é explicado máis ou menos. Nos interaccionamos, se temos un disolvente polar, quéntase, transfírelle a enerxía ao reactivo e este evoluciona. Con disolventes apolares, o que se quenta é o reactivo e o que se transforma perdendo parte da súa enerxía co disolvente. Isto é outra cosa tamén así de iniciais, more chemistry, que se basea en hacer reaccións con disolvente. Entonces, bueno, isto nos dá unhas alternativas que vamos a pasar así un pouco por riba, pero que facemos? Nos o que fixemos foi aplicala no grupo de investigación a síntesis destos compostos que teñen propiedades como son das fluorescentes, en fotoquímica, entre outras. Pero a utilización de disolventes ten problemas. Os disolventes son caros, producen refugallos, a veces arden, cousas dese estilo. Enmascaran os efectos e o interesante é poder facer reaccións sen disolvente. Aforras, son máis seguras, son máis limpias, non tes produtos secundarios e as microondas actúan só nas especies reactivas. Entonces temos máis posibilidade de poder controlar. Para que fixemos? Bueno, pois no noso grupo de investigación fixemos ou establecimos a primeira síntesis de amidas. As amidas son esta cousa de aquí. Isto é moi importante, porque o enlace peptídico hai moitos polímeros, entonces facer este tipo de enlace é interesante. Nos aplicámoslo a unha serie de produtos. Tamén o utilizamos para a síntesis de sideróforos, fungicidas, herbicidas, medicamentos, en particular talidomida, da que falarei a continuación, porque o que fixemos foi, se antes facíamos amidas, agora facemos imidas. Se antes facíamos un AN máis un cousiño de aquí, agora lle colgamos os dous cousiños. A síntesis convencional é 2 pasos, nós fixémolo en 1, e preparamos unha serie de imidas cíclicas, entre elas este que se actúa como fungicida. E tamén desenrolamos unha síntesis de talidomida. Talidomida, non sei se vos sona, supoño que sí, non? É un medicamento problemático que se deu na década dos 50 ou 60 ás mulleres embarazadas para evitar, en teoría, as molestias e tal, pero, debido a unha serie de fallos en el protocolo, en España se recetou, entonces produce lo que se llama focomelia, es decir, nacen os nenos con as extremidades, sobre todo as superiores infradesarrolladas. E, de feito, isto non afecta a duración da vida, de feito, non hai moito, aínda estaban protestando, porque querían indemnizacións e tal, entonces hai eu non sei, eu non fun e tal, estas cousas. Bueno, nos fixemos esta porque ahora, neste intre de aquí, estáse a redescubrir esta droga porque ten
Utilidade no tratamento da lepra, artritis, sida, enfermedade de Crohn, anxioxénese, aínda está en estudio. Máis que a talidomida, a talidomida está moi ben, pero ten un problema, é dicir, hai un grupo de poboación que non a pode tomar, que son as mulleres embarazadas. Entonces, trátase de buscar algúns derivados basados en esta síntesis que non teñan o problema da anxioxénese. Nos desenrolamos unha síntesis maravillosa, estupenda, que, bueno, que reacción 3 componentes, 20 veces máis barato que o método que usa a industria, pero como eles tiñan a patente exclusiva, nos dixeron que tararí que te vi. De todas formas, patentámola en España por aquelo de que é barato, pero nada máis. Tamén nos dedicamos, utilizamos as microondas para a síntesis dunha serie de compostos que teñen aplicacións farmacolóxicas e industriais e todas estas cousas. Eu os poño aquí isto máis que nada para que vexades un pouco de química. Non pretendo tampouco que se entenda toda a formulación, pero, bueno, impresiona. Pero hai xente que vivimos de dibuixar estas cousas e de leválas a cabo na realidade. Logramos facer toda esta serie de compostos, todo elo mellorando algunhas síntesis que xa estaban sintetizados convencionalmente, melloramos rendimientos, disminuímos tempos de reacción grandemente, e incluso, bueno, isto ten aplicacións en farmacia porque se fai en síntesis paralela, que basicamente consiste en coller un montón de mataces, meterlos nun forno microondas e quentalos todos xuntos. Entonces, sintetizas nunha hora, pois, 20 ou 30 compostos que teñen utilidade. Tamén preparamos con microondas acridinas, que son intercalantes de DNA, anticarcinogénicos, bactericidas, antimaláricos, insecticidas e fungicidas. Bueno, tremendo. A síntesis convencional, que destos heterociclos que xa se coñecían, utilizaba temperaturas altas, un metal pesado, bueno, o zinc este que en exceso que contamina, claro, estos son, ao final son refugallos que tes que facer algo con eles, é un rendemento baixo. Nos melloramos moito a síntesis, baixamos o tempo, subimos o rendemento, baixamos a cantidade de zinc que había que usar e logramos unha síntesis bastante interesante. Tamén traballamos, fixemos axentes antidepresivos como os que poño aí, mediante irradiación con microondas, fixemos unha serie de heterociclos e incluso introducimos a utilización de líquidos iónicos que non sei se vos soan de algo, pero están de moda tamén, sobre todo na xente que está a traballar en baterías e tal, bueno, pois. E tamén logramos mellorar as condicións. Tamén nos dedicamos a facer por microondas alcaloides de los buenos, no de los que te colocan. Estos teñen interés porque, bueno, estas pirrolicinas, pois a veces producen dano no fígado e tal, bueno. Entonces, fixemos aquí moitas reaccións moi interesantes que foron moi ben aplicando microondas. Ven sendo algo así como el bálsamo de Fierabras. Le ponlle microondas e xa está. Hidroaminación de estirenos. Este tipo de compuestos de aquí, probablemente os aficionados a ler cousas sobre drogas de síntesis, éxtasis e cosas por estilo, pois lle soa esta estructura. Nós non fixemos drogas de síntesis, por suposto, pero sí fixemos feniletilaminas mediante irradiación con microondas. Esta reacción aplicámola para facer toda unha serie de compostos de interese biolóxico. Tamén fixemos aminoquinazolinas, isto nos gusta moito, fungicidas, anticarcinogénicos, antihipersensitivos. O sea, no mundo non hai enfermidades gracias a nós, basicamente. Bueno, isto tenía que haberlo quitado. E finalmente, xa estou acabando, esta é a penúltima. Fixemos flavonas. Hoxe xa sabedes que os flavonoides, só a palabra supoño, flavonoides, flavonas, todas estas cousas das plantas que son, bueno, tamén moi boas. Nós fixémolas con microondas. Non vos vou abrader aquí ca síntesis, que
E, finalmente, quería decir que, bueno, que no microondas o divertido está meter cousas. Darlle a ver que pasa. Aunque, eso sí, xa para terminar, decir que, bueno, que a veces a química convencional tamén é divertida. E moitas gracias. Solo unha cousa que me esqueci de comentar, xa coa emoción de as prisas. Se desmontades o microondas, o que xenera as microondas é o magnetrón, que esta cousiña de aquí, como vedes, é ben sinxela. Vale.